Ola, que tal? Moi benvidos a unha nova entrevista aquí en Diario de Arousa. Hoxe contamos con nós con José María Mouta, presidente da Asociación Ibérica da Camelia. Moi bons días, José María. Bos días. Gracias por vir. Gracias por invitarme a dar a oportunidade de expresarme e dar a conocer esta asociación. Bueno, pois contenos un pouquiño como deciden formar a ICAM, a Asociación Ibérica da Camelia. Pois realmente foi un instinto de varias persoas. Queríamos ter, tiñamos unha pasión pola camelia e vimos que en Cambados non se facía mostra da camelia. E a raíz de eso, pois, decidimos facer unha asociación, poñela en Cambados e poder así, pois, dar a demostrar a camelia a xente de Cambados que non tiña exposición de camelias. Ahora hai mostra entón de Camelia. Sí. Cando se fai? Sempre se fai en marzo, sempre a segunda semana de marzo. Porque despois, temos un hermanamento con Celorico de Basto, en Portugal, Celorico de Basto sempre o fai a mediados, na terceira semana, e nós sempre facémola a semana anterior, para compaginarnos, eles vir a xunta nosa e nos ir a xunta eles. E que tal vai esa mostra? Participa moita xente? Sí, a verdade é que vai crecendo. Nos últimos anos estánse incorporando xente do estranxeiro, de Europa, de Turquía, de Lituania, e, esperamos ter máis xente internacional, para eso tamén é mostra internacional. O sea, que tamén se dá a Camelia en Lituania, Turquía, que me dixo, tamén se dá por ali? É complicado, pero sí hai cultivadores que teñen aquelas zonas moi cuidadiñas que sí poden tela. Pero é complicado, é complicado. Dase mellor aquí, non? O clima Sí, é máis propicio aquí. o clima atlántico é o noso, somos os reyes en este aspecto. Sí, Galicia é un referente un pouco, non? Na camelia. Sí, toda Galicia e o norte de Portugal, polo clima, efectivamente, somos unha potencia. E incluso podemos dicir que unha potencia mundial, europea xa somos, e mundial tamén, porque temos moitas variedades de camelias que hai outros países de Europa que nin as teñen. Son registradas aquí en Galicia. Novas adquisicións... Que existen aquí. Sí, que se crearon aquí nos xardíns de Galicia. E incluso levan nombres, esas camelias, galegos. Temos unha camelia de nome Mencía, é dicir, que hai moita inquietude en os cultivadores de aquí de Galicia sacar novas camelias con nomes de aquí de Galicia, nosas. E as Rías Baixas son especialmente dentro de Galicia un sitio que se dá... As Rías Baixas é o sitio idóneo, por climatoloxía é o sitio idóneo para a camelia. Si é verdade que no norte de Galicia tamén se dá moi ben a camelia, pero aquí temos o susto, temos o sol xusto e temos a cantidade de humedade perfecta. Canto máis pegado ao litoral, ao mar, mellor, pola climatoloxía. E son fáciles de coidar as camelias? Ou necesitan moito... son moi delicadas? No, a ver, é todo terreno. É unha planta que para a poda dáse estupendamente, dice, non require un coidado especial. A terra xa a temos, que é ácida, que é o que necesita esa planta. O resto, climatoloxía, tamén a temos. Non necesita un coidado especial. De feito, moitas veces vemos as camelias abandonadas e vemos como siguen brotando para arriba, podemos ver outras árbores, outras especies que están morrendo, en cambio a camelia está aí. É dicir, é moi dura. É unha planta moi dura, é moi resistente. E sacamos yo proveito todo o que se pode sacar ou aquí cree que máis ben simplemente de momento é unha cousa ornamental, non son bonitas e xa está, para mirar para elas? Efectivamente, non lle estamos quitando o potencial que lle tiñamos que quitar. Está o aceite de camelia, que ten un valor añadido, é un valor alto, non estamos aproveitando, non temos plantacións, non facemos nada por sacar unha actividade que podría ser económica moi interesante para a zona.
Actualmente, se queres facer aceite de camelia, tens que ir a xardíns particulares. Xente que ten coleccións, que bueno, é onde podes adquirir a semilla para poder prensala e para poder obter o que é o aceite, bueno, que se podría por á venta e darlle un valor tamén añadido á zona do Salnés. Claro, porque unha persoa que teña 4 camelios na súa casa non lle dá para eso, non? Efectivamente. Fai falta moita cantidade de planta. Claro, é que despois, aparte, hai unha variedade concreta aquí en Galicia, que é a reina, que é a sapónica. Claro, se a posa plantar ahora, tardará uns anos en adquirir un certo volumen para adquirir unha certa cantidade de aceite. Tes que ir actualmente a Pazos ou a xente que xa ten xardíns desde fai 20 anos para atrás poñendo esas variedades de sapónicas que podemos, bueno, pues teñen unha envergadura que pode sacar unha certa cantidade de semilla para poder realizar o aceite. Porque o aceite que me falaba ten moitas propiedades, non? Por exemplo, para a pel. Básicamente é cosmética, xa por precio é para cosmética. Tamén se pode consumir, hai grandes chefs de estrellas Michelin que están utilizando, pero non é o habitual. Podese cociñar con el, pero o precio que ten, lóxicamente, é para cosmética. E para infusións tamén, non? O té. Eso xa é outra variedade completamente diferente. O té sácase da folla, tierniña, e xa é outra variedade completamente diferente á sapónica, de onde sacamos o aceite. Si é verdad que tamén dá semente, esa variedade, pero non dá o rendemento que dá a sapónica, nin a calidade tampouco. E na asociación, quen pode formar parte? Simplemente con ser aficionado pode un formar parte da asociación, non? A nosa intención como asociación é que non fai falta que teñas camelias. Pode ser un aficionado, vir, invitámoste para que a xente participe, que lle guste e meterlle un pouquiño ese gusto pola camelia. Despois, efectivamente, é importante que vayan cada un adquirindo esas variedades que eles lle gustan para que, se sintan orgullosos de ter as súas plantas ou as súas flores, en este caso, expostas nunha exposición. Pero o noso reto é que non fai falta ser cultivador, senón que tamén a xente que non sea cultivadora, pero sea apasionada desta flor, pois tamén se incorpore con nós. Nos vamos a botarlle unha man a que vaya collendo máis posicionamento e ao mesmo tempo que lle vaya gustando máis meténdolle ese gusano da camelia, que, por certo, cada vez vai a máis. A máis, hai cada vez máis aficionados, non? Sí. A xente gustalle. O normal é que cando fase unha exposición e che ven a xente a miralas, ven esas cantidades de variedades diferentes, colores, formas, que só pensan que existe a vermella, a blanca e a gaspeada. Cando ven esas diferencias, eses colores, din, guau, é que só a camelia pensábamos que había esta. Non, hai un mundo. Claro, ese é o que temos, é o reto noso, que a xente entenda que a camelia ten un amplio abanico de posibilidades, en este caso, visualmente. E dentro dese amplio abanico, ten algunha favorita? Particularmente eu, a Red Lisbella, para min é unha camelia espectacular. É unha camelia que chamalle a camelia negra, porque é un rojizo carmesí moteado con negro nas puntiñas. E despois é curiosa porque cando te bota os brotes, bota brotes negros. É espectacular, completa, cando sale ben formada, a xente queda fascinada con ela. Royal Velvet, unha reina tamén, grande, roso carmesí, segundo onde a poñas, si é a zona barrenta, moito zarzo, sale moi granate, espectacular, grande. É que hai tantas. Eu teño sobre unhas 150 e gústanme todas, e quero máis. Por iso que... Pero a Red Lisbella
niña bonita, actualmente. E que actividades fan na asociación? Pois A parte da mostra, claro. estamos facendo a mostra, estuvemos facendo tamén salidas a outras exposicións, colaboramos con Celorico de Basto en facer a súa exposición ou colaborar con eles. Bueno, antes estábamos facendo algún taller, pero desde que foi o COVID, pois frenouse un pouquiño, pero queremos retomar esas actividades, incluso de montaxes de mesas para a xente que aprenda a facer un montaxe de mesa, porque hai moita xente que ten curiosidade de cando vai ás mostras ver como se montan diferentes formas e eles tamén queren aprender. E despois o noso reto maioritariamente é salir ao estranxeiro, levar a Camelia a fora. Xa non só a España e a Portugal, senón que a Europa. E fora de Europa, porque, bueno, a Camelia ven de Asia, non? Asia. Non sei se en Asia teñen constancia de que aquí en Galicia temos este tesouro. Sí, saben ben que somos unha potencia. Que somos unha potencia, valóranos moito. Sí? Sí, porque, xa digo, temos moitísimas variedades. Creamos camelias. Ao crear camelia, unha persona cando crea, mostra interés en calquer punto do mundo. Os americanos están con ganas de ter as nosas variedades e os asiáticos tamén. É dicir, xa non só nós queríamos as asiáticas, que xa temos moitas, esas variedades. Eles agora xa queren as nosas variedades que sacamos aquí en Galicia. Interesante. Sobre rutas, quería preguntarte, porque hai moitas rutas en Galicia, pois por pazos, non? A ruta da Camelia, A ruta da Camelia por excelencia. Cada vez se van engadindo máis lugares, non? Sí, vanse engadindo máis pazos, máis casas solariegas, que xa teñen un certo calibre ou cantidade de camelia. É interesante, turísticamente, é un plan bo para conocer esta zona, e sobre todo para no inverno, porque é flor de inverno. É flor de inverno. No verán, xa sabemos como o que temos nesta zona turísticamente, non hai moito máis que engadir, pero no inverno sí que é interesante que cando está en pleno apogeo a camelia, traer ese turismo alemán, inglés, francés, italiano e incluso fora de Europa, pois é moi interesante, unha ruta, bueno, pois ben establecida. O que si boto de menos é que concellos non entraran en rutas, porque hai concellos que teñen verdadeiras xoias en camelias, e incluso podrían aumentar esas incorporacións de novas variedades para incluso non só telo nos pazos, sino que a xente tamén fora podera, por exemplo, vir a Vila García e pasear por parques donde houberan unhas cantidades de camelias interesantes. Para os negocios incluso sería bo. Claro. Sería unha alternativa diferente á ruta que podría estar establecida unha cousa con outra. Unha opinión. Sí, claro. Deses pazos, cal diría que é o máis completo? Ou se só se pudera visitar un, pois alguén que veña a Galicia e só pudera ter tempo de visitar un, cal recomendaría? Os máis establecidos son Rubiáns. Eu gústame moito a Saleta. E agora incorporouse, fai pouquiño, queren incorporalo ao Pazo do Faramello. Espectacular. O Pazo do Faramello é espectacular. Vai na ruta do Camiño de Santiago. Pero, bueno, a Saleta a min gústame moito. É un pazo que ten... É Meis, non? É Meis. Ten moi interesante, ten un xardín moi interesante. Sí, ten un xardín inglés, non? Efectivamente. Antigo, con moito mimo, moito cariño, pero, bueno, gústame moito da Saleta. Bueno, xa para ir rematando, que proxectos de futuro terían na asociación? Que lles gustaría conseguir? A ver, primeiro que a xente lle guste isto, é dicir, que lle ves esas ganas. Ese é o maior reto, é que a xente disfrute de isto, vale? Gustaríanos facer máis actividades, dala a conocer. Xa digo, volvendo de antes, empezar a conocer a camelia fora de España. Creo que podríamos enseñarlle a Europa
o que temos aquí en Galicia. E hai algún proxecto xa determinado, algunha data ou algo pensado nese sentido? Hai algún proxecto, gracias ao meu traballo o tema de salir bastante ahora ao estranxeiro, estamos aí mirando como algúns países, algunhas organizacións están moi interesadas en querer conocer a camelia, e pode ser que poida haber algún proxecto, pero hai que isto vai con sacar a camelia tamén afora, hai que sacala con moito mimo. Claro. Os viaxes, é unha flor moi delicada. Claro, que non se estropee no camiño, non? Efectivamente. Bueno, hai a opción de levala en árbol, en maceta, que tamén é moi interesante. Non só é a camelia posta nunha mesa, tamén podemos deixala viva nunha árbore, enseñala nunha árbore. Por iso que hai varias inquietudes, que temos varios socios aí, e a organización en sí, en dar un poquinho máis de potencia a nivel xa, non só galego, senón sacalo ao estranxeiro, a Europa. Xa, por último, que me quedara atrás, algunha curiosidade sobre a camelia que vostede saiba e que vexa que a nivel xeral non sabemos da camelia? Bueno, a ver, a xente moitas veces o té, non saben de onde ven o té. O té ven da variedade sinensis, todo o té que se consume no mundo sale da camelia. É un dato moi relevante porque a xente pensa que o té, pois, tal como ven, non pensan que é da camelia, que sale dunha planta. Debíamos de potenciar un pouquiño tamén eso. Temos unha zona que se dá idóneamente para facer té. É dicir, é un dato curioso que non estemos explotando un pouco o aceite e o té ao mesmo tempo. Si, o té é simplemente o momento no que se colle a folla, non? Mais oxidado ou menos oxidado. Efectivamente. Esos son xa despois as fermentacións para facer o té verde, o té roso, o té negro, pero sempre hai que coller a tierniña, hai unha época do ano, pero, bueno, é moi interesante. A nivel potenciar novas incorporacións ou novas actividades a estas persoas xóvenes que queiran novas iniciativas, pode ser moi interesante. Si, xa hai xente que está facendo té en Galicia e, bueno... Efectivamente, pois deberíamos de potenciar un pouquinho máis. Creo que se debería, as institucións tamén poderían botar unha man aí. Temos a Areiro, que depende da Deputación de Pontevedra, pois o mellor tamén xóvenes emprendedores que queiran na provincia de Pontevedra empezar a querer facer algo co té, pois que lle boten unha man, e co aceite de camelia, por suposto, tamén, que é moi interesante. Pois esperamos que vaya adiante, que siga dándose a coñecer e que a xente se anime a coñecer, e as administracións. Moitísimas gracias, José María, por vir. Gracias a vos por invitarme. Gracias a vostedes por estar aí. Vémonos na próxima entrevista.